As ofertas e rebaixas acaparan cada vez máis o protagonismo nas tendas e comercios. A necesidade de economizar e aforrar fai que os consumidores busquen os prezos máis asequibles. Os períodos de rebaixas e ofertas son cada vez máis flexibles para captar clientes. A isto súmanse iniciativas como días sen IVA, semanas fantásticas ou descontos por fidelidade. Os calendarios oficiais que tanto tempo levaban instaurados son agora meramente indicativos para que nes buscan as mellores ofertas cada día. O encarecemento dos produtos fai que os consumidores entren aos comercios buscando as mellores ofertas na alimentación, pero non son só os produtos cotiáns os máis buscados. A roupa. E en tenis, en eso. E bueno, nosotras las mamás tenemos que buscar en alimentación e estas historias. Pois sobre todo fíjome en cosméticos ou senón pois en roupa e despois obviamente alimentación, que cada día os máis básicos están polas nubes. Actualmente o inventario de ofertas en España supera o 60%, un dato que contrasta co 20% de hai dúas décadas. Para os compradores os motivos son claros, a suba dos prezos e a descompensación cos salarios. Hombre, pois lo intentamos, pois sí, sí, sí. En los mundos en los que estamos no queda outro remedio que así sea. Solo no, depende lo que busquemos. Si hablamos en alimentación, pues ya nos tendremos que basar en algo más de lo que consumamos, porque a veces las ofertas no son lo que vamos a consumir. Y bueno, y un poco con la ropa, con todo más o menos igual. Pero bueno, si está de oferta, como todo el mundo, cogemos lo que está de oferta. Obviamente, si podes aforrar, sempre é bo, non? Fixarse e intentar coller o mellor prezo posible. Eu penso que sí, máis que nada polos tempos que corren, os sueldos que temos, a capacidade económica que ten cada un, pois necesitamos ás veces que os produtos se reduzan un pouquiño para poder acceder a eles e que o comercio siga o seu ciclo. Nos últimos tempos naceron tamén novos hábitos de compra. O pago fraccionado ou o BNPL, siglas en inglés de compra agora, paga despois, son cada vez máis comuns entre os consumidores. Con todo, o Banco de España advirte que a comodidade e a tentación de non pagar a hora de mercar pode derivar na compra impulsiva. Aínda así, e con todo tipo de variedades e ofertas a hora de ir de compras, hai que non se fixen nas rebaixas a hora de mercar. Bueno, pues, pode ser que sí. Eu non son moito de rebaixas, Eu cando vexo unha cousa que me gusta, compro, punto. Pero hai xente que... A economía é economía. Non dá pa tanto. Eu cando vexo unha cousa que me gusta, compro e punto, non hai, non espero polas rebaixas. Hai xente que sí, que espero polas rebaixas, pero non son de... Cando vexo unha cousa que me gusta, compro e punto.